días. Como prisa de prisa. Que leche? Ben, están ben. Se me cambiou o tipo a pan. Que tomadas? Estaba tomando para a feina. Por ahora non me deu outra máis, Ah, a no, maior. pero mejor es la que estás tomando ahora. No, Lleva dos cosas. É que me dixo de eu, a que estou tomando. Ah, no, para la cena llevaba dos, sí. Por ahora tipo que deu dúas, cambiou para a medicación e deu-me Podría ser. dúas caixas Podría ser mejor ahora. que se nos dio un carallo. No, hombre, la que Se deu aí na selva. La que te dio tampoco pasa nada. Podría. Eu me dio a tomar a noite. ¿Cómo? Bom dia. Hola. Non deu unha... Hola. Hola. Déjame mirar para allá. Deu unha maiores, deu dúas. ¿Estás conmigo? No, deu dúas. Deu dúas ya a de vitamina D. Aquí va el perfil, para allí. Pero aquí vai o Javier, para vosotros y ya lo máis. Eu digo para cambiar unha partida. Hola, yo tengo unha caixa de aceite. No. Che, vale. Hasta eu. Vale, vale. Oye, ni que non me lo digo. Había dicho. Solo digo. Igual no debería. Vamos a ver si tienes un más de... No, eu papel de medicación. Eu vi a medicación aquí. Sí, pero incluso en la computadora no me parece esto. Sí, ya se me ha dado por ahora. Delfín, tes unha roda pinchada, dixo Mariano. Joder, macho, ese casi ser nafra entrando no concello. Que re. Acaba de E decir agora a roda Mariano. pinchada. Joder, dixo Diego, non sei. Non se sabía. No, dixo Delfín Villazo. Así que... Ya te dije. Aí vamos. Bueno. No, porque estaba parando para... No, estábamos dos estudios. Ah, sí. Porque viña diante viña, claro. Sí, sí. Estábamos no tráfico e la Guardia Civil. Estaban parados. La Loreta, non sei. Estaban parados, porque eu creía que viña parado. Yo que viña do outro lado para non saber. En feira, claro. Oye, chaval, sin faltar, hola. Estaba mañana me voy a echar de queiza. Na China de que están en todo el mundo. Ai, non, non vou Paulino. Ainda non veo Paulino, non? Ah, vale, vale. Venga, vale. Avisa que son Marcos, sí. Sí, está ocupado, venga, vale. Gracias. Ai, xa andamos aí de fibra. É de fibra, sí. Home, claro, dando o posto marrón. Porque onte fui, eu esperaba. Non diches. Non, é que eu estaba buscando un cable que estivera caído dun poste. Din a volta na rotonda, limpe. Bueno, E así me dixen, Son de mañana. claro. Voy a traballar e parei. Que raro, pero se le veio por diante co coche. Aí estaba ese cable. Na mitad da carretera, porque eu non me di conta, chimpei no eu tamén. Deu-me a mí no Estaba coche. así, caído xa. Sí, sí. O sea, onte fui de diña así, le listos. E nadie se dixo no cable, claro. Pois é que estaría aí caído así. Entón, piñen o coche, diñen o cable, e diñen o cable. Por ningún lado. Eu saí a mañá porque dixen, imposible, porque eu despistei, non? E iso que Marisa me anterior. Agora non me digo que Vale, vale, xa está arreglado. Mandamos a incidencia ahora. No, non penso nada. Ahora vai ver Vale, estamos todos. nos pasan os cables dos incendios, xa está todo as conectas. Bueno, pues vamos dar inicio ao pleno ordinario correspondente a este mes de xuño. Inicialmente na convocatoria ven 4 puntos, pero non sei se tratar con carácter previo. Sí, mellor. A culpa foi miña, Sí. Foi miña que metín a gamba, dinlle aos asuntos de pleno, e de vez de darlles e seleccionarlos, dinlle a todos, e meteu a aprobación da acta da sesión anterior, como estaba subido tamén para asunto de pleno, a aprobación da conta xeral,
que ainda ten que someterse a información pública, ainda tal. Perdonai, culpa Non miña. podía estar incluído nesta orden. Non podía estar incluído no orden do Hai día. que publicala no boletín. Esas cousas. Entonces, Disculpa, bueno. foi fallo meu, Se vos parece, se estades de acordo, procedemos a retirar ese punto da orden do día. E damos inicio. O primeiro punto de aprobación se procede da acta da sesión extraordinaria do 15 de abril de 2026. Non sei se hai alguna observación. Non, pola miña parte non. Entón pasamos xa ao punto número 3, que é o expediente 243/2026, ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local do 13 de maio de 2026 sobre o convenio de colaboración con Bodegas Gargalo SL para o desenvolvemento dunha experiencia no turística integrada e divulgación da cultura e historia de Monterrey vinculada ao seu castelo. Hai un ditamen da Comisión Informativa de Emprego e Medio Rural do día 28 de maio do 26 que di: o alcalde presenta un convenio de colaboración, expediente 243/2026, ditamen a ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local de 13 de maio do 26 sobre o convenio de colaboración con Bodegas Gargalo SL para o desenvolvemento dunha experiencia enoturística integrada e divulgación da cultura da historia de Monterrey vinculada ao seu castelo. Resolución: o alcalde presenta o convenio de colaboración entre o Concello de Monterrey e Bodegas Gargalo SL para o desenvolvemento dunha experiencia enoturística integrada de divulgación da cultura e da historia de Monterrey vinculado ao seu castelo. Infórmase mesmo o acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local na sesión de 13 de maio do 26 sobre o bendito convenio cuyo tenor literal é o seguinte: dase conta do convenio de colaboración para a divulgación dunha experiencia enoturística integrada e divulgación da cultura e da historia de Monterrey vinculado ao seu castelo. O alcalde explica aos concelleiros que a Bodegas Gargalo SL, a través do seu representante Roberto Berino Mariño Fernández, presentou a intención de colaborar co Concello de Monterrey para a promoción conxunta dunha experiencia enoturística integrada que incluiría a visita guiada ao Castelo de Monterrey ofrecida polo Concello e unha visita guiada aos seus viñedos e adega, con degustación de viños da súa produción. Froito desta iniciativa xorde o convenio de colaboración que trae esta Xunta de Goberno para a súa aprobación. A Xunta de Goberno, por unanimidade, acorda primeiro aprobar o convenio de colaboración entre o Concello de Monterrey e Bodegas Gargalo SL para o desenvolvemento da experiencia enoturística integrada e de divulgación da cultura e historia de Monterrey vinculado ao seu castelo, segundo, asumir expresamente as obrigas de dito convenio que lle corresponden en particular ás previstas na cláusula terceira, facultar ao alcalde José Luis Suárez Martínez para a asignatura de dito convenio e a cuantos actos sexan necesarios para o seu desenvolvemento. Cuarto, dar conta ao pleno do Concello na primeira sesión que tiña lugar para a rectificación deste acordo. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor e 3 abstencións dos veciños de Monterrey e Belenga que reservan o seu voto para o pleno, ditamina favorablemente a ratificación do acordo da Xunta de Goberno de 13 de maio do 26 sobre o convenio de colaboración entre o Concello de Monterrey e a Bodega Gargalo SL para o desenvolvemento dunha experiencia enoturística integrada e divulgación da cultura e da historia de Monterrey vinculadas ao seu castelo. De acordo, bueno, antes de intervenir os grupos, sí que hai un erro no borrador do convenio que se vos remitiu, un erro que é repetición dun párrafo aquí no primer clausurado, cando di que a adega desenvolve a súa vitivinícola, volve a repetir que a adega desenvolve a... Sí, sí. Entón hai que suprimir o segundo dos párrafos. E bueno, decirvos con carácter previo as vosas intervencións, pois eso, consideramos que é unha alianza de interés estratégico, non, onde se combina o mundo do patrimonio que temos tan importante como é o do Castelo de Monterrey coa tradición vitivinícola e do noso val, non? A Fortaleza, a Acrópolis, as obras que están facendo con cargo aos fondos Next Generation están a piques de rematar, con lo cual xa temos que ir empezando a xerar actividades que se van a poñer en marcha unha vez que eso este a pleno rendimiento ou a semipleno rendimiento, non? Unha vez que empece a funcionar. Despois, cousas de importancia do convenio. Vamos a ver, este convenio é un convenio de carácter xenérico,
que está aberto a outras adegas ou a outras entidades que queiran participar nesta alianza, non, para promoción enoturística do noso patrimonio. E bueno, é dicir que tampouco non compromete o Concello no sentido de levar un apartado económico que supoña financiación por parte nosa. Como non temos ordenanza fiscal non podemos cobrar, pero lóxicamente unha vez que este eso en marcha sí que xa teremos que elaborar a correspondiente ordenanza que regule, pois, non sei se a tasa ou o precio público que regule a prestación dese servicio, desas visitas guiadas que se van a dar allí. Este convenio, bueno, pois ten a repercusión que ten tamén por a figura que é de Roberto Verino, non? Que eu creo que lle dá unha certa repercusión o mesmo, non? Eu creo que eso é importante, non? Eu creo que é importante pois eso, contar ca figura de Roberto Verino pois nesta recuperación que estamos facendo da fortaleza, non? Como digo, estamos sentando un pouco as bases do que será a futura xestión da fortaleza. E por a miña parte, bueno, eu que vos teño que comentar así con carácter previo, de que se queredes algunha cousiña máis, a ver... Nada, é o único decir que todo o que se faga culturalmente no Concello que me parece extraordinario. En este caso estuve vendo o tema deste convenio, non vexo nada que perxudique a ninguén por ninguna parte, entonces me parece ben, voto a favor. Moi ben, gracias. Parte de vecinos... Únicamente que xa o nombrou o de que outros sectores se podan acoller ao mesmo convenio E outras adegas. E outras adegas, sí, claro. Si está aberto, é un convenio que se realizará vía adenda, se hai algún que está interesado, pois sin problema ningún que se pode adherir ao convenio, non? Bueno, inicialmente Gargalo, pois a verdade é que é das bodegas que está traballando neste sentido, entón, bueno, se está facendo cousas e, bueno, tratas un pouco de plasmar nun documento escrito pois todo o que xa se está facendo neste ámbito, non? De acordo. Pois nada, pois procedemos a votar, votos a favor, unanimidade, de acordo, unanimidade, moitas gracias. Pasamos entón ao cuarto punto, control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno. Bueno, non sei se previamente hai algunha moción por urgencia. Non temos. Pois entón pasamos a control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno. Ahora preguntas, Alberto. Quería preguntar que por que motivo a día de hoxe a obra da Casa da Madalena está sin rematar. Porque vexo que hai as portas e non hai porta, as guarnicións están sin colocar e moitas están deterioradas, hai un baño que non ten luz, e non sei se se rematou xa a obra, como puido quedar así, e se ten pensado arranxar. Despois, tamén traía o punto da limpeza da Plaza Ángel Medeiros aquí en Alvarellos, pero a maiores, xa vexo que fai onte, creo que foi, cando foron limpar, pero ainda así, ao rededor, hai varias lousas que están rotas e están soltas, era, para que se fora dar aviso, para que se foran a arranxar. Volver a lembrar que despois de 2 meses que avisei que a varanda da ponte da farmacia estaba solta, a día de hoxe ainda está sin arranxar. Despois tamén quería preguntar se ten previsto se hai alguna partida ou se xa se pediu algún tipo de axuda para invertir na ruta biosaludable de Vilaza. Digo todo isto porque a vista está, o estado de abandono é bastante considerable porque as madeiras están podres, hai un tramo bastante longo que está a varanda, están caídas cara ao río.
Tamén volvo lembrar a reparación do firme da Rúa da Iglesia, vale? Que temos, ou se temos alguna previsión de que se vai a reparar. E despois tamén quería preguntar, porque, vamos a ver, cando se fai unha reparación dunha avería, non entendo por que motivo botan despois 2 meses sin retirar os escombros, porque dá un efecto bastante desagradable, porque se reparou a avería, non sei por que siguen estando os escombros no sitio. Depois tamén quería preguntar, bueno, porque no último pleno dixo que a estrada de Vilaza iba a estar rematada para o día 8 de maio, está paralizada, non sei se hai algún motivo en concreto porque está paralizada a obra. Xa que falo de obras, tamén preguntar se hai algún motivo porque a obra da senda peonil en Alvarellos vai tan retrasada. Tamén quero preguntar se sabemos da situación do Centro de Saúde de Alvarellos, que estamos sin médico. Sabemos que estaba de vacacións, pero que a médica xa non vai volver. Entonces non sei se tedes algún tipo de información, se vai reincorporar algún facultativo en breve, vamos. E depois outro detalle, cando se fai algunha actividade cultural no Concello, sempre se avisa con moi poquinho tempo, entonces a xente non se entera. As redes sociales deberían moverse un poquinho máis, bueno, e antes de publicar, pois estaría ben que se corrixiran as faltas, que Alvarellos non se escribe con V, escribe con B, e algún outro detalle que vi na última publicación do de Tai-Chi, que creo que é unha actividade que está bastante ben, pero bueno, que se debería dar un poquinho máis de bombo. E tamén preguntar que habíamos falado xa ano pasado do tema dos puntos limpios, se tedes algún tipo de previsión se se van realizar esas obras. E pola miña parte, pois nada máis. Puntos limpios, as obras, perdón? Quedáramos en que se iban a ocultar o tema dos contenedores, entonces habíamos falado de que, bueno, cando empezara un novo obradoiro ou unha nova brigada de obras que se prevería tamén incluir o tipo desa obra, non? De facer puntos limpios. Entón era por saber se xa tiñamos algún tipo de información, se van a facer en breve ou vai quedar aí no olvido. E por a miña parte nada máis. Vale, gracias Alberto. Bueno, con relación ao da Casa da Madalena, pois sí que efectivamente aí tuvemos unha subvención de 45.000 euros, creo recordar, e bueno, renovamos, pegamos unha volta bastante boa, cas ventanas e demais. Bueno, ti non sabe con máis profundidade. Queda ahora a porta do baño E quedan cousiñas que estamos pendientes de facelas ahora cos albañiles que entraron ahora. Intentar facelo, si eu estuve ali vendo e efectivamente quedan 4 ou 5 remates. Tú ves que é unha subvención, que é certo dinheiro, é exagerado para... Pero a subvención viña porque viña, Alberto, sabes? Entonces, bueno, pois non chegaba a subvención para deixar eses remates que quedaron das portas, e o baño tamén quedaba ali algo pendiente no baño, algo así. Creo recordar, tampouco estou así falando un pouco de memoria, non? Bueno, ahora que xa entraron os albañiles, pois intentaremos facer esas cousas, non? A limpieza da Praza Ángel Medeiros, bueno, pois xa hai varias lousas soltas, agora tamén os albañiles. A baranda da Ponte da Farmacia, bueno, pois o traballo está encargado, pero pois non teremos que insistir a quen se lle encargou ese traballo que o faga, non? Porque despois, sí que é certo que a ruta biosaudable de Villaza pois non está en bo estado, aunque, bueno, xa estuvo peor do que está, estuvo peor do que está. Pero tamén, agora, unha vez que empezaron agora os operarios e temos persoal, pois, sí, a miña idea tamén é de tratar de... Que pasa? Que é unha ruta que nos saliu, é un paseo que nos saliu horrible, a madeira está estropease continuamente, e, bueno,
foi un pouco de desastre, non? A ruta. A rúa do firme da iglesia, entendo que aquí en Alvarellos. Sí, perdón, que non dixen, sí, Alberto, isto é como todo, cando se poida intentaremoslo facer, cando sabemos das necesidades e cando teñamos posibilidades, facémoslo. Comentas o tema da retirada dos escombros. Bueno, pois eso foi unha cousa precisamente que lle comentei a Rosa o outro día, non? Que sí, que, vamos a ver, os operarios teñen que acostumbrarse a unha vez que arreglan a rotura, arreglan a avería, pois, oi, estar pendientes de eso. Eu entendo que hai moitas roturas, que hai moito traballo, que non dan chegado a todo, pero sí que ten razón que esas cuestións de estética, pois sí. Ahora que temos persoal, pois é un dos traballos que eu xa lle encarguei, e que ademais lícherme o pensamento. Sí que está recalcado, O que pasa é que ao mellor van facer 4 ou 5, pero sí que está recalcado que cada vez que fa unha avería hai que recoller. Eso están avisados. O sea que a veces non se dá para todo. Mais, a estrada de Villaza, a senda termal, non, pasa que, bueno, os plazos, moitas veces marcas o plazo do 8 de maio, que era cando tiñan de plazo para ejecutar esa obra, e, bueno, ao final as obras é o que ten, que no, digo, porque a trancos e demais. Sí, porque agora non sei se hai algún problema, algún motivo en concreto. Agora quedaron en que este jueves viernes van a cementar a parte que leva o cemento pulido a parte que lle queda, que é contra a cooperativa, de Villaza Alvarellos contra a cooperativa, ese tramo, e despois queda todo o tema de regar a carretera, a regar e sinalizar, non? E despois tamén ten que empezar, porque aí tamén empezou a Diputación a casa un pouco por o tellado, empezou na fase 2, cando en realidad tiña que haber empezado por a fase 1, que agora empezará, xa está a empresa adjudicataria xa en marcha para iniciar o que era a fase 1, que é salindo de Alvarellos, pasar a casa do Paco, a continuación hasta esta fase que se está cometendo agora, non? A senda peonil aquí en Alvarellos, pois sí, pois tamén vai con atrancos, porque a empresa é a que é a famosa empresa que tuvo os problemas en Ourense, na Avenida de Portugal, e, bueno, eu estou insistindo, o director de obra da Xunta tamén lle está encima, e, bueno, agora díceme que van a reforzar persoal, e que bueno, calculan que en setiembre, outubro, que o terán rematado, pero, bueno, o ritmo que van, eu sei que hai que estar moi encima deles para que cumpran con eses prazos, non? Pero, bueno, a verdade é que a empresa está nunha situación complicada e iso trasládanos aos demais toda esa problemática, non? Sabemos que estamos sin médico aquí en Alvarellos, eu estou en contacto co Sergas, pero o problema é que non dan mandado sustituto, non? Entonces, bueno, pero bueno, estamos ca idea de que en breve haxa médico aquí en Alvarellos. Actividade cultural do Concello, o famoso Tai Chi, eu tamén o vin, bueno, pois, oye, son fallos tamén, na final da Copa de Diputación tamén puxeron Monterrey con Y, non? Bueno, pois, son cousas que me fastidian, non? E si que é certo o que te dis, non? Que temos que mellorar moito no que son as redes sociais, na difusión de todo o que facemos, de todo moito que facemos, non? Porque facemos moitas actividades e si que é unha cousa que ahora mesmo o que priman son as redes sociales e todos estes sistemas de publicación e de difusión, e sin lugar a dudas temos que mellorar ese aspecto, non? Tanto a página web como todo o sistema de redes, si que o temos que mellorar, non cabe duda que sí. E logo, os puntos limpios, por si, efectivamente, empezou o Obradoiro este día 1 de xuño, é unha dos traballos que teñen para realizar é precisamente estos famosos puntos limpios que queremos, bueno, pues, acondicionar zonas de onde estén os contenedores e demais, non? Pero, bueno, empezou ainda agora o 1 de xuño, vale? Pero sí que estamos neso. De acordo, eu creo que che contestei a todo. Por parte de veciños... Javier. Sí, outro día se unha publicación na Voz de Galicia, espero que estea equivocado, polo menos, que fala de que parroquias se pode limpiar
chamando a Seaga, no Concello de Monterrey aparecen varias parroquias, pero non están todas, non sei se hai algún motivo Pois, para que no noso val, por exemplo, este Lences e non este a Pousa Mixos este veciños, ou non este Alvarillo, ou Pois, non este Javier, Mirazo, ou non este... eso é unha loita que teño continuamente cos de medio rural. Vamos a ver, nós hasta ahora non tiñamos aldeas declaradas prioritarias, o cual era inaudito, non? Que sí, que non las iban a declarar, que sí que non las iban a declarar. Bueno, ahora, como consecuencia dos incendios do verán pasado, decretaron tres parroquias, son Vences, Flariz e Infesta, me parece que é. Vences, Flariz e Infesta, sí. Eu sigo dando as queixas, porque non é normal, o sea, vamos a ver, parroquias priorizadas teñen que ser as 11 do Concello porque ardemos todo o Concello. Realmente, na da montaña son os que máis incendios tuveron a nivel histórico, o sea que eu non sei onde quitan os datos. Eu non entendo, estou contigo neso. Despois o regueiro da Tapia, non sei se se vai arreglar, se non se vai arreglar. Habías atascado todo, xa se fixeron moi mal unha obra que usted mesmo dixo que estaba moi mal feito. Perdón, iso é neste veciño, sí, eso temos pendiente de que vai a Brigada da Diputación para que o arregle, sí. Aparte que creo que xa está furado por debaixo, a auga furou... Está pendiente a Brigada, está solicitada a Brigada da Diputación para ir, sí. Sí. E despois, eu teño unha dúda, cas a ordenanza fiscal, aquí se cobraba entrada por as piscinas. Cobrábase? Entrada nas piscinas. Sería unha ordenanza parecida a do Castelo, para poder cobrar as entradas. Sí, é parecida. Será... Bueno, hai dúdas se é tasa ou precio público, non? Sempre hai... Me refiero... Se é tasa ou precio público, non o sabemos. Eso é... E se facemos así, como moito, que se aprobaría enseguida, porque sería algo que se podría aprobar enseguida, como moito que perdería o Concello, que algún visitante fixera que non lle quere cobrar, que non lle quere pagar. Eu que sei. Únicamente terás que cobrar pola prestación do servicio de guías ou cualquier cousa. Pero... Sí, cobran en todos os sitios. Pero... Claro. É que simplemente, como a mesma ordenanza, que se tiñan as mesmas tasas que había para as piscinas. Que se lle pode empezar a cobrar mañá, no momento que se haga. Pero aplicar a esta ordenanza no Castelo. Modificar esta para cobrar no Castelo. Sí, pode fazer, sí. Bueno, pode fazer, sí. Todo o que non se... Pero, bueno, primeiro que temos que acaben as obras. Porque... Pero ahora non pode entrar. Xa. E pode estar preparada para cando estén acabadas. Simplemente acabadas, esas se poden entrar en vigor. Eu penso que hai que facer... Pero, bueno, deixei que acabemos a ver se damos licitado todas as obras das que temos de incendios, que ainda non... E despois xa quedamos ainda o do Estado. Porque o Estado estuvemos co proxecto das pistas e devolve o proxecto, mil historias, mil complicacións, non damos... Bueno, vale, unha cousiña máis? Non máis. Bueno, se non hai máis asuntos que tratar, moitas gracias, levantamos a sesión. Deixa preparado el momento que estea a ver, empezar a cobrar. ¿Tú crees que... Como siempre,